Meis dalle unha volta á súa programación contra a violencia machista. Ao longo deste mes de novembro, o Concello vai poñer o foco na formación. Nos centros educativos da localidade hai programadas varias actividades adaptadas a infantil, primaria e secundaria. Un completo paquete de iniciativas para concienciar dende a escola da necesidade de vivir en igualdade. Creo que é un programa moi completo porque tocamos todos, desde os máis pequeninos que entran no sistema educativo hasta os máis maiores. Este traballo, esperemos que dentro duns anos vexamos a esas adultos e que non teñamos que ver todas as conductas inadecuadas que se están a ver hoxe en día. A formación será tamén o eixo central das actividades programadas para o día 24. Desta volta, o Concello muda a tradicional andaina por cursos de yoga, tai chi e defensa persoal no campo da Feira do Mosteiro. Tamén haberá outra actividade de body combat no multiusos. Vamos a cambiar o formato que se viña facendo nos anos anteriores. O que vamos a facer non consideramos nin que é mellor nin peor, senón distinto, e vamos a cambiar a andaina que se viña levando a cabo con distintas actividades que se van a desenrolar o día 24 de novembro nunha carpa que se vai instalar no campo da feira, na Praza de España, e as actividades que van a ser tamén de balde consisten en obradoiros de yoga, de defensa personal, de tai chi, vai haber tamén unha clase de body combat, e se van a desenrolar ao longo da mañán do domingo, día 24 de novembro. As persoas que se apunten a todas estas actividades contarán cun servizo de conciliación para a rapazada. Teremos un servizo de gardería para os nenos pequenos, para os fillos e fillas das persoas que vayan a participar nestas actividades. Servicio no que colaboran as distintas AMPAs dos centros educativos deste Concello, aos cuales lle agradecemos a súa colaboración. Xa o 25 de novembro, Día contra a Violencia de Xénero, terá lugar a lectura do manifesto este ano na entrada do multiusos. Por certo, que no marco de todas estas actividades crearase un peto para a Asociación Esmar. O colectivo tamén vai recibir por primeira vez unha dotación presupostaria do Concello de Meis. Esa partida sairá adiante en canto se aproben os orzamentos municipais, previsiblemente a finais deste mes.